Hola, que tal? Benvidos a, bueno, esta retransmisión de Recuncho Gamer. Pero como vedes hoxe aquí, isto hai máis xente aquí que en cenas de Nadal. Bueno, non todas, en fin, imos ao tema. Hoxe estamos aquí, como vedes, aquí estamos Antón Inowol, Anxo Sánchez Anxo, Brais Camposino, Loude a que cheira papa. A que cheira papa ou que cheira papa? Papá. Papá, vale. Mars Marcelin, que imos hoxe darlle aquí o Rocket League. Se queréis primeiro presentar un pouco que facedes, por onde andades todos, creo que facedes streamings de Twitch, eso é correcto, verdad? Ti, Antón? Vos. Perdoa, pero que estaba mirando o xogo e non te estaba atendendo, sinto moito. Digo, Un nivel de atención agora mesmo. Moi ben, pois Antón, xa che digo eu, xogo xogos indies aí na canle de Inowol. Esa lle fago a prova todo isto. O xa que xogas ás 10:30, non? Sí, é verdade, hoxe teño directo ás 10:30. A que xogo lle vas a dar? Pois penso que me cansei un pouco do de onte, así que hoxe vou xogar un xogo un pouco máis, digamos, en 2D, que se chama Ivan's Remains, a ver que tal está. Vale, moi ben. Anxo, véndenos a que andas o, que tal? Pois eu son Anxo aí da miña canle, pero coñeceme máis pola canle de Orgullo Galego, así que podedes vos pasar por ali se queredes, que chegamos a Twitch coa intención de aquí de bater todos os récords que fagan falta de espectadores. E bueno, eso non tamén podes recuperalos en YouTube, eso que o outro día te eches a Fátima Pego aí, bueno, sí, todas as entrevistas que le vas facendo xa uns mesiños que pasades por ali, pola canle de Orgullo Galego, que está Anxo e Borxa era, non? Ou Bruno. Sí. Para que eu cos nomes non me fagades caso, xa sabedes. Ahora mismo debaixo a min está aquí Brais Camposiño, que tamén ilustre twitcheiro, que os teus últimos días te echas aí coa Among Us. Si, eu sou máis de sacar o coitelo. Sí. Que cuidado comigo. Sí, e que outro día tamén estive aí nun cameo nun vídeo da canle de Recuncho, que tamén agradecimos aí moito, que ten unha mirada moi sensual. Lou, a que cheira papa? O papá? Que sei que che preguntei, pero non che fixe ni puñetero caso. De que vai iso? A que cheira, papá? Pois eu estou encargado máis ben desde hai poquinho tempo, creo que estamos en Twitch, da parte de Twitch un pouco, aínda que Rodicio, que un pouco o creador de todo isto, ou un dos creadores de todo isto, é o que sempre me acompaña. De feito, agora mesmo estamos en directo en Twitch, non é por quitar espectadores de aquí, pero se alguén quere estar ali, logo vai volver aquí porque xa estamos encargados de facer aquí unha raid. Así que... Vale, moi ben. Pues a que cheira, papá, temos web, aquecheirapapá.com, temos Facebook, temos Instagram, temos Twitter, temos de todo. Agora temos ata Twitch, así que... Falta vos TikTok, que xa vos digo que é un mundo... É un mundo interesante. E logo está Marcelin, que xa xente preguntaba onde anda Mars, onde anda Mars? Pois de vacacións. E agora xa non. Estou aquí. Non, pero sí, eu teño dous cousas que dicirche, que teño na cara o chat e despois que falto no título, que xa o dixo Agos por aí, Bueno, non puxen Mars, non puxen Mars no título, espera que reviso. Non puxeches Mars. E nada, eu tamén teño Twitch e todas esas cousas. Pois Fabemiño. Acabou a introdución. Nada, tamén YouTube ibas retomar agora en breves, non? Sí, estou pensando niso. Vale, pues estaba planificando, pero comecei a ver unha cover de Profesor Layton con calculadoras. Vale, pois xa non te... Así que, bueno. Pois estaremos atentos. Xa non te echar na cara, creo que xa o título do chisme cambiou, así que, como di aí o Haitas no chat, let's go. Así que, imos poñerlos aquí en modo, xa se ve a retransmisión do partido. De que vai o Rocket League? Pois que non sabe. Explicación rápida en 10 palabras. Fútbol con coches que saltan e voan. Creo que me sobran palabras. Así que máis ou menos é iso. 2 equipos de 3. Pois xa estaba xogando por aí unha partida libre. Vale, moi ben. Pois o que sí, logo vou axustar. Bueno, mira que control. Pero sí. Eu isto non o sei facer. Isto aquí é máis fácil porque xa vexo que estamos con gravidade alta e a bola pesa e tal. Non sei, por defecto. No, pero sí, aquí isto non está como sempre. A bola vai demasiado rápido para baixo. Non sei. Se lle dades o select ou a options ou o que sexa, veredes que aí a dereita pon mutators activos ou o que sexa. Sí, correcto. Esos son como cosas que se poden. Non sei, non entendo. Pois bueno, non era a miña intención poñer iso. É dicir, isto que é bo ou malo, volvo a facer a partida. Isto é que, basicamente, que a pelota pesa máis e nós tamén. En plan, non voamos tan doadamente. Aí sí.
Pues nada, É mentras... certo que estando acostumado ao outro estou un pouco raro así na primeira. Mira, se queres voar non das, non levanta o coche. Ah, vale, por eso estaba probando a voar e non daba, joder. Okay. Bueno, estamos creciendo, ¿no? Así pouco a pouco, toques, así. Hai unha cousa que se fai ás veces, podes facer que a bola rebote un montón, entón é super tolo o xogo. Podes poñer turbo ilimitado tamén. Bueno, entón, asumo que xa estamos xogando, que... Sí, xa estamos en pantalla. Isto é un pouco... Estamos aí co quencemento. Vale, alguén de aquí que teña melena, aparte de eu. Mars, se queres darlle a marcha da túa melena. Non está nunha E cousa. agora xa quedo... A cousa que quedo copiteado co que saiu. Grazas, Fonche, aí polo apoio. Non se pode, caemos. Bueno, penso que un comentario que di por aí... Al- Máis puzzles non, eso entendo que iba por min. Seguramente. Seguro. Non te preocupes, Tirso, se non haberá o mesmo xogo que onte. Sí, penso que xa me cansei de tanto puzzle. Vale. Pero poñemos as... Perdón, as opcións normais, non? Sí, se podemos... Penso que para empezar será mellor. Sí. E o que si imos facer, estamos 17 persoas aquí no chat, imos facer unha pequena porra tamén. O sea, cando imos ver que equipos poñemos, e antes de comezar o partido, Vale, hai que salir entón. Vale, salimos, ¿no? hai que deixar o partido, vale, perdón. Perdón que está... Deixar o partido. Dicir que este xogo está... Que pasa por aí? Nada. O que non sei, vai ser equipo azul e rosa, como agora? Como queires, se poño, que queires. Sí, azul e rosa, porque así, vai así ca cor das predicións. E nada, cando estemos listo por equipos, Na azul e rosa é demasiado normativo, non me convence. Vou non cambiar. pues calas poñer. Pasa que na predición son as cores que saen. Azul e verde me parece... perdón, rosa e verde me parece máis correcto. Rosa e verde. Vale, pois verde e rosa, vou dar eu. A ver, axustes. Vale, entón, como se pon todo por defecto, xa está. Non hai un rollo por defecto, algo así. Vale, ningún, 3 segundos, tempo esta reaparición. Ten que haber un botón, non? De Por todo defecto, por defecto. please. En principio penso que agora está todo por defecto. Deixe como estaba. Limitado, tal, non sei que. Sí. Sí. Estamos vendo aquí os coches. Son Ven. robots, tal, vale. Crear partido. Debería de estar. Vale, está comenzando xa, creo. Vale. O E mellor como é facemos todos os equipos? Vale, como repartimos equipos, entón? Sí. aleatorio. A ver, os cabezas de serie que chaman, non? Serían, por unha parte, low, por tempo que llevo todo o xogo, só por experiencia, non porque nos vayas a polir a todos. E o outro sería que se xestía, entón. Eu creo que sí. Non sei, pode ser, sí. Pode ser. Sí, sí. Pois eso, poñedevos un en cada un e logo... Como era o de oro ou plata, non? Mira, A ver, por tempo, creo que son o terceiro en tempo. Agora, se non vos mete de rápido, o partido comeza. Vale, entón, a ver. Tiramos de automático e listo. Auto. Sí, sí. Vale. Vale, pois Vale, pues dade un segundo, vou lanzar a predicción. Tedes 2 minutos os que estades no chat para saber se gaña o equipo de Anxo, Brais e Antón ou o de Lou, Mars e eu. O verde. Podo votar eu tamén. Vou votar aquí. Entón, os que estés por aí polo chat, cos cunchos da canle, que gañades, pois eso, pois estando aquí un rato vendo cousas. Pois iso. Votade, pero votade ben, votade. Ollo, que Lou xa vemos... vale, que vou por outro lado, vale. Que son equipo rosa e verde. O que que? Son equipo rosa e verde. Vale. Tedes 2 Somos minutos. o rosa, sí. Sí. Buf, o rosa vai ser vilmente arrasado. Eu non marco. Aquí moven os marcos. Veña, que eu vou eu facer a contra. Eu como Barça, hai que comezar desde abaixo. Hai que comezar, Toca. hai que co toque e logo xa subes. Vou na meter na miña portería. Pero moito boas. Bueno, agora non lle digo. Aí está. Tedes aínda un minutiño para votar de quen vai gañar isto. Madriña.
empate non se pode quedar, aquí sempre ten que gañar un. Sí. Bueno, dicir que na transmisión, se repetimos, miraremos outra maneira que sexa máis dinámico. Pero bueno, de momento, claro, os que estades seguindo a retransmisión estades vendo a miña partida. Que hai unha cámara que sigue o balón, que vou intentar poñela o máximo posible para que tamén sigades un pouco mellor. Ahora que estuve. Onde vai? Va. De todas formas, eu non son lobo, agora mesmo son Batman. Verdad. Co coche. Isto é difícil. Ui, É que eu non sei como voades tanto. saca ti, saca ti. Ai, La colla aí. Aí está. uf. Vai para o medio, Mima. Ui, ai, saquei na ben fora. Aí, Saquei na ben fora. No, pois case, no. Ai! Pegaronme. Estou voando. Nada de atender o móvil mentras se conduce, Non vexo, non vexo. Ah, E parou unha low ante o Boa. tiro de Anxo, entendo. Bueno, non sei se foi de Anxo, de Antón. o que? O tiro, que non sei quen foi. Foi meu, sí. Vale, vale. Eu nin idea. Eu vin a bola e dixen, ben, Dalle Mars. Ai. Sí. Sí. Quedou a predición aí. A predición teño que mirar. Non sei se houve algunha, teño que mirar agora. Sí, queres que me despiste para que non atenda o xogo? Xa vexe a estrategia. Home. Toda la estratagema es buena. Aquí temos a Lou, que é o que sabe subir polos sitios. A ver. cachi. Baixo outra vez. Dalle Mars, dalle Mars, dalle Mars. Doulle. Non sei disparar. Ti marcha, acostúmate primeiro a estar ca cámara da bola. Non estás ca cámara libre, estate ca da bola que Estou coa da perdes bola. Estou coa da bola. Pois parece que xogo moi mal porque estou coa cámara errónea, pero non. Eu No, sinto. pero a ver, si levas poucas partidas, pues, Eu xoguei o tutorial. por eso. Entendicho, xoguei o tute. A ver, Ponche aí un partido. ¿qué me está dando por aí? Pois debe ser Bryce. Que me estoupou? Anxo. Eu. Que eso chi... Home, hai que ganar unos puntos, hai que ganar unos puntitos, joder. Centro. Pregunta o Jaitas, que xa o preguntou tamén por... Bueno, non sei, non foi fora Telejaita, creo. Que ahora mismo xa non sei se é a mesma persona ou non. Isto xa... Ai! Teño o mesmo apelido. O tema do Rust. O xogo Rust. Que a verdade non o teño localizado, non sei de que vai. E ai! É un xogo de supervivencia xa ten Supervivencia, bastante sí. tempo, pero, bueno, púxose de modo outra vez porque certos streamers famosos O de sempre. xogar. Sí. Efectivamente. Non sei, é que Agora fai, lle pagaron por xogar. non necesariamente lle pagaron a Non estas creo que alturas, o Rats dubido. como porque agora o queiran poñer de modo outra vez. Bueno, hai xente que lle pagan. O sea, eu entendo que a ti, Antón, Sí. paganche por xogar ao Straggling, non? Non penso que Rust a estas alturas teña esa estrategia de marketing. Vale, vale. Entón que hai que xogar a Rust. Pero non sei, o que é verdade é que penso que fai como, non sei, 3 anos que non o toco. Non, que tampouco nunca xogo en demasiado xogo, verdad? Non Pero xoguei vamos, na é un vida. xogo de supervivencia, o típico, frío, Como fame, Alex, este os tipo de dinosaurios. cousas. Joder, macho, pero por puto milímetro, tío. Ai! Está. Aí. Vamos, 10 segundos. Centro outra vez. Nada, xa está perdido. Verdad? Boa Mars! Aí está. Boa A Mars! ver a cámara, a ver a cámara. Aprendí a xogar, veña. A ver, claro, non é a mesma persona, pero bueno, como teño o mesmo apelido, igual que Galician Gamer e Reconcho Gamer, somos primos, curmáns. Eso todo o mundo sabe. Correcto, recuncho a versión retro boomer. E logo tes a versión de xente nova que é Galicia. Que gratuito todo, non? Pois imos ver como foi a predición. Que houve un votante de cada un. Por unha partida de Afix foi o único que votou para o equipo verde. Pois leva premio. E Fonchi que votou matar, no, pero Fonchi votou moito polo equipo rosa, pero tristemente perdeu. Dale, Así que Fonchi, de momento leva os Ideafix. Pues, só votarche des un, podes votar máis xente aí que tedes aí os cunchos, entendo.
Repetimos equipos. Que os puntos fosen compartidos entre todas as canles e que gastasedes puntos aquí para logo non ter Sí. puntos de agua na miña. Claro. Sería como os Corti Galitwitch. Que non sei que eso me sabe Corti que de apelido. Vale, facemos outra. Sí, saímos un momento, pero xa podo volver, penso. Ou temos que sairnos para entrar. Unirse. No, No, que va. No, vale. Mismos equipos, repito predicción. A mí me acaba de dar erro, non sei por Sí, qué. Una nos pantalla encontró una principal. reservación. Vale. Sí, a mí tamén. Una reservación. Reservación, pero me vale. Eso é o que hai no Red Dead Redemption, non? Nunha zona. Non hai Claro, res- fago moitas Os indios. reservacións por aí. A ver, un segundo. Foi- Poner nomes aos equipos. Queredes un nome de equipo? con verde con rosa estaba bastante. Bueno, o verde van a ser os grelos. E Vale. o rosa, pois, non sei, escolle de algo. Non vou preguntar quen ten o coche ese que ten como un gif de chamas, pero imagino que xa sei quen é. o que botou horas. Ou non. Sí. Logo isto que teño aí Que un chulo. polvo. Está aí o amorodo que me milla fixamente. E logo saime aquí un verde. Vale, pois imos volver a lanzar unha predicción destas. Vai ser a mesma. Vale, cando me digades, lle dou o inicio. Dalle. Deixo 2 minutos para votar para que a xente vexa un pouco as dinámicas do partido. Bueno, se vos parece ben, somos ponis versus grelos. Vale. Vale. Perfecto. Os ponis son os rosas, non? mesmos equipos ou como vai a cousa? Como que irades. Sí, mesmos. Logo se non damos unha volta. Eu unime a ponis. A ver, vamos a ver. Pois eso, tedes aí xa a predicción no chat, os que estedes atento aí, podedes aí meter cunchos para ver quen pode gañar. Espérate, a cal teño que ir? A Rosa. O que queda. Entrei, non? Sí, vale. Non son exactamente os mesmos equipos, pero bueno. No, vale. Esto cambiado. Sí, de fe... Ah, pero Sí, está ben, está houbo cambio de Bryce por eu. Pero voando, muchísimo. Sí, A ver, esto... es abusada, Claro, esto é... Vale, non paso do medio do campo. Ala. Sí, a ver se... No, hai que xogar o mellor que sabe cada quen, si non ten. Claro. A ver se che deixan en barallas, como barajas. Tal como está agora. E facer iso. Non sei, unha cousa que vos quería comentar. Non sei se vos enterastes que nevou en Madrid. Me cago en... Non, sí. a verdade é que non. No. De verdad. Piño caeu, sí. E que No sabemos, co día de praia este... Que nevara en Madrid. Que As cosas. noticias aquí só falan de aquí, entón. A verdade é que non me consta. Eu vi un vídeo dun tipo e que ia en trineo de perros e non sei se era verdade ou non, pero É o do creo que, dinosaurio. creo que sí, Sí. que é un dinosaurio. Sí, un disfrazado de dinosaurio. Eu puxen a TVG e abriron o telexornal con que nevara en Madrid, o sea, que non será porque Porque non o digo. non se vira. La programación en directo un fin de semana pola mañá. Eso, quitando a revista fin de semana, que sí que hai, pero no, nas outras cales nunca vira fai tal. E hasta aquí o apunte deportivo do día. Bueno, isto case que é un deporte. Os que estén vendo o streaming verá que saíron uns botóns, uns marcadores raros, é porque se me desacuplou o mando da Switch. Ah, típico. Típico. Ei, como vedes, non todo o mundo pode voar. Que va, perdón, nada. Ah, bueno, casi. Péganme. Cando se enteren de que me teñen que pegar, vamos sufrir máis. A ver. Moi ben. Boa. Sí, que boa, que ya paso, vaya paso lle metín a low. O sea, pa unha vez que vou, e vou e meto un pase a low, moi ben. Sí. Niquelao. Bueno, pero Consello, non voedes. non vos esforcedes. Efectivamente. Quedadeos quietos. Ala, Ala, estou pei. estou peite. Ah, bueno, como fices eso? Bo Antón. Turbo Falo moi post. rápido contra a xente. Ibas co turbo Ah. post e das alguén estou, palo.
Si, se chega xa a fase 2 do turbo ou cousa así, non? Pero iso moi útil. Sí, iso, por eso, eso que Verdad. teñen que facer, eso que tedes que facer comigo, o equipo rosa. É a maneira máis... A ver. Ai, que bo pase, moi que bo tiro. Xa saca este. É que caber os dos do meu equipo chocando. Ai, boa, Brais. Mira. Pois, de momento, Pero bueno, de momento 2 arriba para verde. Non sei como quedan as prediccións, teño que mirarlas, logo. Os grelos. Vale, xa sei como quedan as prediccións. Digamos que de momento gaño menos votado. Pero de momento. Que pasa? Veña, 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 veña. Vai. Alguén lle pode quitar o pegamento de enriba do capó? Aló. Xa, é que... Hostia. Ai. É a primeira vez que xogar este xogo me sirve para algo, tamén me lo digo. Aí, aí. Vamos, Gigi. Que foi iso, Anxo? Que ás veces non calculo ben, joder, que eu Vale. nunca xogara con mando hasta que xoguei estes xogos. É que eu ia o rebote. Bueno, conste que escoitar a Iago dicir GG, non sei, como moi extraño, é unha especie de crossover de épocas. Sí, é que... É que realmente... Gigi, chamo como vocativo. O sea, que Anxo realmente para min chamase Gigi, sabes? Foi o uso que acabo de facer. Ese é o nivel. Verdad. Moi ben, Gigi. Ah, vale. Xa vexo a estrategia. Antón foi para atrás para o centro de Anxo. Non foi. A ver, a idea é non ir todos a lo loco onde está o balón, claro. Pasa que... Ah, era iso. Ah, que non é así? No, joder. O que pasa é que, claro, temos que ser capaces de, non sei, de centrar e de poñer algún balón e de estoupar alguén e tal. Eu xa puxen un balón, puxen un alou. Boa esta. Fixemos aí o pinch. Uf. Espérate que iba a rematar eu. Ei. Esperando que caia o balón e vai. E non cae. Veña. Non teño turbo, oh my god. Veña, non ven ninguén aí. Ai. Boa, Brais. Ai, non era. Boísima, Brais. No, de honra non. A ver, en 10 segundos malo xa que non inventamos dous, non? Moi ben, aí está. Os que votaron por nós están aí animando. Fonchi está a tope. Joder, claro. Veña, tirei para fora. Polo grelo... Ah, no, por ponis. Vas. Ainda chega. Ei. Casi. Bueno, Os grelos. eu tirei a portería unha vez, creo. Sí, Ben xugar. pon aí un disparo. Que cabrón este xogo. Aquí, un equipo moito máis equilibrado. Que era o icono ese que salía a fond diante. Vale, o rollo de... De que votou, da sí. adaptación. Pois nada, levou uno o equipo verde. Entón, imos escoller aquí o resultado. O equipo verde. Do momento, pouca dúbida. Damos outra, o queredes... Bueno, xa cambiamos un pouco de equipos. A ver agora... Se damos a sí, lista, o ¿cómo mapa cambiamos cambia ou de se Va. repite. Se está en aleatorio debería Se está en cambiar. aleatorio, cambia. Pois imos lanzar outra. A mesma, equipo verde ou A rosa. ver, podemos cambiar de equipos, pero tampouco non ten sentido que Lou, Antón e eu creo que vayamos no mesmo equipo. Así que non ten ningún tipo de... Bueno, ahora mismo non ten... Bueno, eu creo que ganamos con Agora mismo o factor constante é que este no equipo de Mars. E Lou tamén, pero bueno. Agora mismo ese é o factor. Como que irades. Sobre todo que Antón e Lou non están no mesmo equipo. Bueno, eu vou ir... Si queredes, pues perderemos 200-0. Nada, pois miramos de parar. Veña.
Eu entrei en ponis. Eu en Eu grelos. Voy dar auto, aleatorio. voy dar auto e xa está. Eu din out. Vale, quen falta? Falto eu. Vale, Xa estamos todos, non? Agrelo. Moi ben, pois situamos a xente que está vendo. Está nun equipo Mars, Antón e Anxo. E no outro estaríamos Brais, Lou e máis eu. Equipo verde, este último que acabo de citar, o primeiro, o equipo rosa. Tamén conhecido como equipo Pony. Se van gañar os ponis. Un pony acaba de estoupar. Os Veña, ponis pasa. nunca se renden. Eso é unha constante. Oh, unha máis, unha máis. Ah, E Antón. non, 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 non. Bueno, Teño cero de puto... Boas, Fieiro. tío, Ainda chegades a tempo para votar. Queda un minutiño para ver quen gaña este equipo verde, que está por Lou, Brais e eu, que estamos de primeiros, o Grelo, ou o rosa, que está con Mars, Anxo e Antón. Centro, centro. Non sei a quen acabo de violentar sin querer. Gracias a Navi e Alfredo polo seguimento tamén. Que hai que... Ai, sí que me saio. Nada. eu non chego. Merda. Oi. Vai, sí. Logo corresime unha macarrada, pero bueno, imos deixar un pouquiño e logo propoño vos a macarrada. Uy, perdón. No. Ui, ai, No, nada. Tampouco che avisei. pero canto tempo podes voar? Pois ata que acabe o turno. Xa, no. Cousiñas, por exemplo, mira, ti sabes que para facer o segunda a voltereta tes un tempo límite, non? Se ti, quero dicir, se Sí. ti estás voando, ti poste a voar, e tes como un segundo e medio, creo que é unha cousa así, para facer a voltereta, sabes, o segundo salto. Logo xa non podes, eu vou, logo xa non podo facer nada. Pero Para se que ti, tes dous saltos. Sí. Sí, ti podes dar unha voltereta, mira, das un e logo co joystick faso, mira, así. pa onde queres, sí. Ah. Eso estaba no tutorial, eh? Sí, mira, sí. Bueno. De feito, sí que está. Sí. O que pasa é que no tutorial avanzado que ninguén fai. Claro, eso. Ese es... Ui, perdóalo. Por eso, Perdóalo. Qué lío. Ay, É que hai un problema. Estamos Brais e eu no mismo equipo, que somos os demoledores en principio. Esto, claro. Oi, que acaba de pasar? Que foi iso? Non, joder, maño. Vamos. mira como centro. Iso, pero que dicías. Vale, xa entendo como é a voltereta esta. Eso pa tirar raso non está mal, por exemplo. Epa. Se ti deixas unha superficie, en cambio, sen saltar, o segundo salto é infinito, podelo facer cando queiras. Buah, pero isto é maravilloso. Claro, agora xa Ah, claro. agora si ti máis posibilidades, claro. No, ahora igual. Mira, eu, por exemplo, aquí caio do teito, caio, Sí. podo facer o segundo salto aquí no último momento. Pero bueno, iso sí que é avanzado de verdade. O mellor é saber facer o segundo salto normal. Estou me dando conta que realmente me de xogar algún tramo estou facendo como de cámara da transmisión. Estou en plan facendo os planos para que siga a xente. Came darme conta que levo como un minuto sen tocar. Boa. Pois atención que empeza un pouco de emoción aquí. Non sei se dentro da parvada ou non. Quen apostou aí por ponis? Pois Recompensado. a ver, de momento digamos que houbo dúas persoas que votaron polo rosa e dúas persoas que votaron polo verde, así que Ah, moi ben. Teño Non que pode. dicir que eu pois adulterei as apostas. Porque, vale, o sea que eres ese low wall que aparece aí, verdad? efectivamente, Moi ben, efectivamente, votou polo equipo verde. Oh, qué boa. Ai, bueno, estásme dando razón, tú, mira, claro. Que feo. Vale, eu quedo atrás, aquí ahora. Ah, vale. Pero avisa antes. No, pero Uy. quedo para. Pero mal que está loco, porque se Mira aí, mira como vou. se foi xusto. Ala, veña. Que maravilla. Ui.
Vale. Ah, quita, perdón. Non te vi. No. Bajacho. Que me empurrou aí. Toca atrás. Madre Uy, mía. non sei que vai pasar. Non sei que vai pasar. Que meto de... Perdón, No, Está dando volta na rotonda aquí. A ver se podo centrar, poñedevos aí. Sí. Sí, ten moita fe. Pasas un pouco. Ih. Bueno, se non centro non podo rematar. Eu amago fixen para... Merda. Ui. Ese está barrendo, pero con todo o que hai. Alguén non sei a quen. Estupendo. Ui. Ups. Outro lado. Ui. Vaya. Grelos. E rematou o partido 2-1 para os grelos neste caso. De momento, Eu creo que o verde. vai ser cousa de Low de momento, por se alguén aínda non tiña claro. A ver Todos- que Pois- gañei aquí no Canle. Pois apostaches pouquiño tamén, o sea, o cal tamén a nivel moral non sei isto como está. Non está a seguir. Era feo apostar. Vale. Pois nada, eso, mandaremos outra agora. Nada, damoslle outra. Mentras, pois predicción a mesma, equipo verde ou rosa, mentras imos repartindo como xogamos, xa podes votar por aí polo chat. Tamén, bueno, lembrar que non coñece este show, que se chama Rocket League, que está de balde agora mesmo tanto en Switch como en Play, como no store de Epic para ordenadores en Windows, e tamén en Mac, non, Anxo? Pode ser. Pregunto a ti porque creo que me comentabas que era de Mac. Creo que non estaba, Non? No, Quitaron. Que o quitaran, é verdade. Empezou a partida, non? E non se uina, a ver. Vale. Ah, vale, entonces Eu acabo de meter en propia. Sabemos por que ha posto o guito, É que entrei tarde. Vamos. Isto dá moito pa clip. A xente que ande co botón de clip. Sabedes? Non sei se o sabedes, pero hai un modo aquí con obxectos que pode estar bastante ben tamén, Podemos mirar si para variar un poquinho. Power-ups e tal. Modo Mario Kart. Sí, literalmente, A ver. Bueno. Propia, A ver, Ah, Im- merda, tío. Votei porque non era. bueno, espérate. Bueno, imos nun equipo. O equipo. Imos nun equipo Anxo, Low e máis eu, que sería o equipo grelo, e no outro equipo Bryce, Antón, Inowall e Mars. E de momento, pois, dunha maneira completamente xusta e traballada, con cariño, vos lo digo, Traballo en equipo, chamas. E ainda tedes aí un minutiño para votar. Ollo. Anxo é Anxo Que apostei sin querer, porque pensei que era o equipo verde. Perdón, pensei que era o equipo Pony e votei polo equipo Pony. Creo. Ah, no, ainda non. Ou sí. Por iso marcamos en propia, claro. No, Claro, no, sí. de feito apostei mentres que se marcaba, o sea, non sabía nin que empezar o partido. Bueno, xa biches eu, que eu empecé. Foi lamentable. Eu sabía que Ai, non. Vaya pasa, acabo de deixar aí. Eu quero deixar de subir para as paredes, se pode ser. Pois nada, Pero pois nin- pero- pois nada, me pois parece que ese control me parece ofensivo. Oh, que me dices deste Curso ou provocación. de que me dices deste remate? Que me ves? Moi GG. Gracias Oleirense polo seguimento. De hecho aí. ai, vai. Así que había alguén. Ai. Vou ver como están as porras. Pois 2 polo equipo rosa, 1 polo equipo azul.
Así que de momento, hasta que non volvamos a meter en propia porta, está a cousa equilibrada. Uy, se vai dentro, ¿no? Ay, no, mira, pa. ¡Ah! Ben vista, Antón. Ya. Anxo, digo. Ese momento que te trabucas o botón e dase o turbo en vez de saltar, ao revés. Eso foi Bryce, vale, que me empurrou. Toma, demolición. Moi ben. A tempo para ver como mete Antón gol. Boa, Antón. Que como vemos, leva un pony. Con corno, un ponicornio será. Vale. Se tedes agua por aí, é o momento para beber. Me estás dicindo que na túa canle tamén se pode facer o beber agua. Home, claro. En todas as canas. Está moito máis barato. Está moito máis barato que no teu. Está moito máis barato, Dios, que inconsciente. Pero xa sabedes que... Bueno, pero que eu teño que hidratarme, que a miña gorxa... Xa sabedes, se bebedes non conduzades. Claro, é que agora non é momento para beber. Vos, mira, xa que Antón me está hoxe metendo aquí de super boomer e todo isto, non sei se algún lembra unha campaña de tráfico para non beber que houve en España Outra? que... Ah, sí, esperabas que seguida eu. Pois unha campaña que a presentaba Stevie Wonder, que decía, si bebes, no conduzcas. Ah, sí, eso me acordo, joder. E visionario. Bueno, visionario nunca mellor dito. Bueno, Podo dicilo, Anxo? GG! Vale, xa está. Tens que dicir que isto do GG, Creo que é good game, pero bueno, eso é un lore que igual teñen que explicar outras persoas mellor. Que por que relación... Sí, non, iso sí. Pero que relación hai entre Anxo e o GG? Eso que se quere contar que o conte. non Para sei. cando hai algo bo Non, e bichi cando hai algo malo. Logic. Vale. Perfecto. Antón, Pensei que sería algo un pouco máis complexo, pero... No. a ver. No había un lore misterioso al respecto. Bueno, sempre se pode buscar. puto coche de merda. Oi, moi boa, Bryce. Falta el portero. Estábame sacando aí a hostias da portería. E a mí? Vale? Esa, parede para atrás. Ui, perdón. Bueno, Mars Buah. me está violentando, dato. Non estou de acordo con esa actitude tan violenta. Arvin. Aí vai. Aí va. Aí volve. Vai. Vai, Non. E... vai. Volve ir. Onde está? Onde está? Eu... Merda, sí que vai. Literalmente deu o meu balón a min, Eu non quería. Sí, sí. Tamén... Ai. Bueno. Está a Navi Alfredo votou polo rosa, así o manifesta no chat, animando... Ei, aquí, o sea, acabades de ver a retransmisión, acabades de ver a Mars como se fose unha peli en 3D que rompe... A ver. Que rompe... Estamos nun dos goles máis traballados quizáis na historia do Rocket League. Para outro lado do marquei gol. Un puro exercicio de pizarra. Ai, que hostia. Perdón por as palabras. Estaba vaticano metiendo comunicado ahora mismo. Aí. Isto hai que lembrar que isto é fútbol, o fogar das palabrotas, isto. Veña, xa que pensaba que podía... ¡Ostras! Deixo, nada. Mira. Isto na vida, Pero como foi iso? Pois non sei. Eu dinlle... Catapulta. Mira. Ah, hostia.
Bueno, non dixen, pero imagino que en Xbox tamén hai. Ui, veo que cousa máis tonta. Sí, en Xbox tamén. É de balde. E a cousa boa que ten é que ten plataforma, o sea, de xogo multiplataforma, plataforma cruzada. Vale, por que o meu coche non voa tanto? Encántame cando ya ver explicar estas cousas. Sí. Que se queda en modo medio boomer. Medio boomer Voute facer un libriño de conceptos, xa o sinto moito. Te vou poñer con cariño unha especie de libriño destos, en plan axenda antiga, xa adrede, xa con pinta antiga. Pero non o estou contando para vos, estou contando para xente que igual ven aquí mareada e entra aquí e non sabe de que vai a cousa. Sí, a mí non me tes que justificar nada, Non estaba pedindo explicacións. A ver, Aí está. xa me estou por Brais. Wow. E gaño Grelos, ao final foi un pouco tal. Probamos algún dos outros modos? Joder, que está desde Vale. bello, pero non é bello, joder. Bueno, Poden estar ben, son bello e fermoso. Como no principal. Ok, saímos. No, a min pasa unha cousa, que eu intento evitar os anglicismos, pero logo meto castelanismos a punta pala, voy a decir catalanismos tamén, sí. Entón, eso é unha cousa moi curiosa que pasa ás veces. Isto é a nova banda sonora que meten ladridos de cans. Mais ou menos. A canción que está soando ahora mesmo no meu menú é un pouco Bárbara Streisand, esta de... Os dos poderes, cale. É o Rumble. Vale. Como que tes poderes. Vale, bueno, imos elixir que neste gañou outra vez que foi o verde, non? Éramos o verde? Sí. Sí, vale. Sí. O sea, preguntar en cal liga logo. Que logo eu plantexo que digo o resto de veces. Botar unha partida en da que sexa 3-3, pero digamos os outros dous que van con low que vayan con outro equipo. En plan, intentar meter en propia. Eu por experimento, se o queredes facer ben, senón... Queredesme facer iso, vou me estresar todo, tío. Non, pero é xa para quitarnos as caretas que todo isto de que a xente poña aí... Bueno, Vale. se facemos iso sin obxectos, que con obxectos... No, digo, vale, en que consiste isto? Ahora pregunto. Vale, tedes un contador de 10 segundos aí. Entón, Sí. cando ese contador chegue a cero, vai vos aparecer aí un iconiño que é un Ui. obxecto. Un Ui, power up. Podes pegar un golpe ao balón. Eu, por exemplo, teño unha bota que cando a usades voulle dar unha patada. Pois mira, por exemplo, teño aí a Antón. Voulle dar unha patada a... non, que eu son rosa agora. Pois Vale. Mira, voulle dar unha patada. Vale, xa lle din a Antón para simplificarlo. Mira, aí está. Boom, toma. Correcto. É sempre patada ou pode ser... Hai varios obxectos. Xa veredes, é moi fácil de saber o que fa. Ah, vale. Correcto. Vale, entón, onde está low? Pero xa. Estou aquí. Aí está. Por iso preguntaba. Nada, podes votar. Fonchi está a tope co verde. O que pasa é que o verde agora non está low. No, E os dos, está moi OP, a verdade. e os dos pinchos para que son? Para que non se... Que este balón Como pegado. pegamento. Ah, vale. Pois eu sei, os activaba que os tiña. Ah, o caso é non activalos demasiado pronto e logo quedar sen o balón, sabes? Porque é como un poquinho máis lento. Se quedas sen o balón é un pouco putada. E a xente que quedaba aí por a quecheira papa acaba de entrar aquí con a raid, así que benvidos. Tedes aquí a low. Se queres saudar a tua xente... Que tal, xentiña, aí estades? Pasad, E pasad. se lle dades moi rápido ainda podedes votar a ver quen gaña agora. Se o equipo roso que no que está low, neste caso, o equipo verde que no que estamos aquí vendo como nos meten goles. Brais, Mars e eu. Eu nunca chego a tempo de votar. Si, eu estou me olvidando de que hai as cousas estas de... Hai... Si son... Se controlan un pelín son moi divertidas, que hai algunha cousa que vas aí como os cazafantasmas. Bueno, a ver. Ese o puño ese para tirar así a todas. E logo podo lle mandar a... Por exemplo, a Guito vou lle mandar que acelere infinitamente. Ui. Xusto cando tiño imán, non era boa idea. Xa. Ai. É que nomás no meu equipo, tío. E so con xa... Ah, vale. É como tiro de falta, non? Case. Puto coche. Isto é cazafantasma. Non sei que acabo de usar aquí. Bueno, Un desatascador.
Encantame cando Mars di un taco de fondo. Eu normalmente cando estou na miña canle acostumo a dicilos e o resto falades como moi ben. Entón Mars é como que me dá aí certo factor de solidaridade que me gusta bastante. Cando tes os pinchos que che tocan o balón, desenganchan os pinchos. E aquí acabo de saber como se baila alrededor do balón. Mentras Anxo e Antón pois fan o seu. Creo que agora vou facer outra predicción se nos meten menos de 7. Como vedes, Mars e Brais? Parece moi ben. Non, Que mete fixa, para mete dentro, os non, fixa. hostia. Pero bueno, Non me tiches gol en propia polo meu imán. Eu que sei que era. isto é moi Red Dead Redemption. Era ver quen levaba o colazo aí a... Eu son a impostora. Esa é a verdade. Veña. Si, home, claro. Sen emburrarlo, non fai falta. Que tites modais. A ver, como era isto de... A la veña. A la veña. Non vai. Oh, Ah, teletransportaron. sí, fun eu. Vamos, Bryce, veña, moi boa. Bo pase, Antón. Ai, vale, non era un pase, era que ia el só con ela. Ala vai. Aí entón, se mides ben a voltereta esa que fixeches, podes lanzar a pelota tamén como un catapulta que flipas. A ver, pois non o sabía. Claro, se a mides xusto para cando se che quitan os pinchos, sabes? Igual agora neste nivel tampouco lle urxe. Eu informo. Sí, no, está perfecto. Ah, Bryce, pero... Pero que sea el porteiro. Bryce acaba de usar o imán para tal. Graciñas Brian Méndez 2004 polo seguimento. E graciñas Bryce por sacar a pelota de aí, que ahora... Veña. Ah, vale, é que... Congelada. Bueno, é un tornado, pero que é isto? Sí, va. Vinde por aquí, vinde por aquí. Ah, por que non? Ai, que boa. Ui, Non. ala. Opa, que máis ten? O A ver que coche me boca colle. arriba. Que me colle. Vale. Joder. Claro, esto se sabe usar. Ten sentido, porque non precisas voar, entón. Vamos. A mí me parece máis divertido este modo que o outro. A min sí. Agora es un Schwarzenegger. O sea, porque iguala un pouco máis as habilidades da xente, creo. Espérate. Non, as miñas. Ah. Terminator, no. Sí que... Eiro. É menos serio, eso sí. La verdad es que é menos serio. Venga, ya. Ya. O sea, se supera a facelo non me saía, Anxo, xa te digo. Ai, O sea, se quixera facer iso... Ah, espera, o tornado que fai? Jodes a todo o mundo, básicamente. Moi ben. non. Levantas os coches, a pelota. Eu, a ver. Bueno, bastante ben, Oye, 2-7, Bueno, pero bastante ben que botamos 1 minuto 45 sen encaixar gol. Xa baixamos bastante o ritmo. Pareceme boa estadística. Teño que falar con a iBot que non fale tan seguido. Teño que mirar. Es que estamos poniendo cousas aínda aquí. Todo spam. Todo spam. Nada, bueno, o que estaba dicendo na iBot, que xa sabedes todos que tedes unha ligazón para asinar para que haxa o filtro de galego no Twitch, porque senón, pois non... Pero bueno. Senón non para de meter goles low, sabes? O sea, pero vamos, xa. Así nada, por favor, no durmo. Foi mal. Pois sinto por... Creo que foi... Fonchi... Era Fonchi, non? Que votou polo equipo verde con 400 e pico cunchos, que son cunchos xa. Que botan polo... Moitas gracias por O sea, confiar. 400 e pico cunchos son dous grolos de auga e pico, de un chupito. O sea que... Nos fixemos o que pidemos. Ai.
Parabéns. Queredes outra deste modo? Se queréis facer aquí lo que dicía Quito, que non sexa neste modo, por favor. Que morro. Vale, eu se queres, damos ahora que xa coñecemos un pouco máis este modo, damos outra vez a este modo, de última partida, facemos esa, se vos parece o resto. Vale. E así xa facemos a hora de streaming, que tamén comezamos un chisco máis tarde, son as 9:05, pois eso, 2 partidiñas de 10 minutos, e xa nos imos cada un para a súa cama, ou para cear, ou para logo ver a Antón, por exemplo. Vale, pois teño que darlle eu, porque só me falta, verdade? Como me poño aquí a falar Qatar. Creo que calqueira dos do equipo rosa nesta partida fixo máis puntos que o resto do equipo verde xunto. Por animarnos, sabes? Vale, antes de... Vale, pois eu diño automático. Vos vede por aí como... Eu vou lle dar automático, así que... Vale, nun equipo... No equipo dos ponis estamos Antón, Mars e eu. No equipo verde, o grelo está Lou, Brais, Camposino e Fidabel. Poden votar xa, quen pensa que vai gañar nesta cousa. Vale. Ui. Vamos. A ver, ahora teño que votar por mí, porque antes votei polo equipo contrario. Ui, ese tornado. Aí xa está un coche voando, quen será? Bueno, aquí pode ser calqueira, que... Bueno, sí, a mí porque acaban de poñer o turbo, non sei que... Claro. Creo que fuma. Alto aí. Ai, no. Buah, ese teletransporte... Foi iso. Moi clave, Case xa. Alto aí. A ver. Vale, que ahora cambio de sitio, moi ben. Fumeu de novo. Hostia, que tolemia. ¿Alguén quere cambio? Ui, vale, estou voando, debía ser low, non? Ai, joder. No, Pois non. eu estaba no chan, a mí non me afectou. Ai, perdón. Boa. Pois nada, xa. Bueno, Facendo o cabalo no aire, sabes? Ese é o nivel. Era por se me pegabas. Dinos aquí a conta de que... Mira Marc como guía. Se me da... de feito lle deu, pero dentro. Dinos a conta da que cheira a papá de que mandamos a logo ao campamento de verán de conducción agresiva, cheirer, e a verdade é que se nota que se invertiron ben os cartos niso. Conducción colérica. A ver, veña, ahora sí. No, que me cambio de sitio. Esto tiene un plan. Pero el plan no me vale así. Ui. Tiro potente. Bueno. Y moi alto. Quen foi? O todo. Aquí meterme turbos en control. Mima. O bodo turbo sen control que che recupera o turbo a 100 para cando o perdes. Non vexo. Un chilín. Quen salta tanto? Ollo esta. ¡Ay! Pues... Ei, por que non me podo mover? Bueno, sí, xa baixará agora. Confundime de botón. Ah, qué mal usado. Vale, no, eso no está... Tique que no es. Uy. Ai, Perdón. xa doeu. Quen foi? Ves, mira, o tornado fai isto. Ahí está Filomena. Eso. Merda. Vai ao medio, vai ao medio. Veña. Ay, no. Mars. Pero no unha, senón... 3. Antón, levo para o medio, faime caso.
Vale, vale, vale. Ah, ¡Ay, no! Justo me iba hecho. Ah! Estoy tocando go. Qué lento, qué lento. Bueno, é que... Este xogo mismo consiste... ¡Ah! ¡Veña! aí estás. Jolín. Imos ver como están os votos. Pois votaron todos polo verde, vai ti saber por qué. Entre eles Anxo. Joder, eu teño que gañar. É que neste modo levo 50 puntos, tío. Ainda non estou ben, pero que Quen neste estuvo? macho non me entero de nada. Directamente. Pero máis. Muy raro este modo. Toma, Bois y Mantón. Bois y Mantón. Antón. Gracias, Mars, por evitar que fallase eu e que acertase Antón. Era todo un plan, todo ben artellado. Sinto. 54 Eu sinceramente vou tola, non vexo nada, non vexo. 54 54 segundos. Anxo, que vai quedarse uns aforros que tiña para... Teño bastantes aforros, aínda. Vale, vale, vale. Cero, Vale. Igual que na canle de Antón, que non estou gastando para gastaros todos xuntos. Eso... Non? Dime. Adeus. Pero bueno. Pero, que máis? Pero queres que che demos o noso peto tamén ou algo? Mima. A ver, cos pinchos é moito máis doado. Boa. Veña, home. Non, é que douse boca arriba. Eu pasei máis tempo cos rodos para arriba que rodando. Ollo aí. Xa non vexo nada. Ui. Bumba. Cheira prórroga, A que cheira, papa. A que cheira, papá? Cheira prórroga. Moi ben, ben aparecido aí, Mars. Oh, Pois... Gol... Gol de ouro. Sí. Moi bo, Antón. Bueno, váleme ben. ¿Qué cojones vale esa mierda, tío? Vale. Bum, boa. Ai, me... cando tedes o do que lle dades máis forte a pelota, tamén reventades a xente, aínda que vayades a 3 por hora. O contacto, o toque. Está ben sabelo. Perdón. Nada. Eu non sei que acaba de pasar exactamente, pero bueno, algo pasou. Ese Iguito agora mesmo é radioactivo, tío. Como toques alguén verde, reventa. Pois eso non fun eu, ahora sí. Habrá sí. Sí, agora eu tamén, ala vou. non. Que necesidade. Oh. Ala. A ver agora. Jaja. Vale, e doulle para outro lado, madre mía. Quen foi o puño ese? Que a comer unha patada. A ver, pero puto... Ai. Volve para aquí, aí está. No, para lá. Uy, sí, perdón. Aí, boa, Mars. Ollo. Vamos, Mars. Mierda, non. Perdón, eu xa non sei onde vou. Quería empurrar a Mars e impulsei a Antón, moi ben. Pero... Ese aí reventamos os dous, porque os dous levábamos o mesmo. Sí. Quedamos aí en Ah, Un beijo. Vamos. Non. non. Casi. En fin. Dalle, March. Perdón, Mars.
Non sei que... Vai durar máis esta prórroga que todos os partidos. Ten pinta. Ollo, está aí, está aí. No. Boa, Mars. Vou. Oh, me... No, vai low. O sea, se anda por aí. Ah, collade. Ai. Ai. Sí, va. Pequeños, Non sei, pillei sen querer. Joder. E gañou o equipo verde para satisfacción dos aforros de Anxo e de outra persoa que non me sae aquí. Bueno, pois última facemos ese Battle Royale. Bueno, non é Battle Royale en sí, pero bueno. o ataque persoal. Eso, e facemos. Pareceos, o sea, sería todos contra low. Hai que sair, entón. Entón agora vou facer unha predicción distinta, que vai ser quen gaña equipo non low. Isto é como para votar as leis de educación, non? O equipo non low. Que modo poño para facer isto? Ou 3 contra 3 que fixemos antes, non? Imos deixar neste caso 5 minutos mentras preparas para votar. Perdón, que Anxo acaba de gastar os cunchos aquí para que lle dé aquí a Meleno otra vez. Que non debe estar peiteado acorde. Aparte boa, que todo non vendo no Twitch, entón vexo me facer a tontería esta que estou facendo. É que, non sei, é mellor o de vaso de agua, entón, por iso. Vou en ponis, entón. Onde vou? Non sei onde. O doutor Pirtri, bueno, pronuncia así, Pirtri, de Killer Low. Vou en Grenos, coñecido pero como vai... a Carlos. Sí, pero bueno, eu aquí a xente se pon un nome, eu non é para andar aquí descifrando. Ti imagínate que está realmente Batman aquí. E digo que é Batman, pois Te den conta que todos podedes probar a metervos todos en rosa, todos menos un vades poder, porque se está en 4 contra 4, podes, se penso. vale, entón, Low que está no verde. Pois Nos onde marcamos, a ver. os verdes na portería verde. Marcamos todos no verde, vale. Sí. Sí. A movida é que os que vayades no meu equipo, aínda que vayades na miña contra, non me podedes reventar, non me podes explotar nunca. Bueno, da igual, os que reventamos somos Bryce e eu, polo visto, según o lore así que acabamos de inventar. Espera. Vamos a marcar no verde. ¿Cómo E indo? hai que engañar que gastei casi 900 rollos na posta, Pero por quen? Por nós ou por Low? No, por nós, obviamente. Eu sempre aposto polo meu equipo. Vale, pero Pois, Vale. no, pero espérate que Vou ainda sacar aquí un pouquiño. A ver, ainda que quedar. 5 contra 1, vale. sí. Pode ser. Bueno, a ver, ten en conta que eu é como se fose noutro equipo. Entón, ten 4 contra. Tío, que como quede moi descolgado arriba, xa non podo baixar. Vamos, el remate. Ai, Dalle Bryce. No. non vos quero axudar, pero a clave é que me deades de hostias, de verdade. Vai. Bueno, a clave tamén non ir todas a unha, que te podemos repartir campo, Veña, Touso. E que cousa que van como pelexando, pero aparte van no mismo equipo, de per se. Ai. Imos ben. No, Ainda... Boa salvada. Dillo, Anxo. Que foches ti? Mira, quitaste o meu turbo tamén, que... Aí. Espera, que o peor de todo, o peor de todo, sí. O peor de todo é que vai meter logo en propia, que eso vai ser xa a cousa máis ridícula do mundo. No. A quen lle vai dar outra vez, pero... la veña. Nada, pois así se marca un gol desde a súa casa. Maravilla.
A ver, eu estou contento porque a nivel de plano audiovisual quedou moi chulo. De como se ve. Ai. Ainda tedes 1 minuto 20 para votar se gaña low ou o resto do que temos a facer. Anton, please. Eu non podo votar. Non me deixa. Vale, boa, Anxo. Ui. Ai, non lle pego. Veña, vai pasa aí. Estoy imboando completamente. Aquí non hai turbo, que estes moi turbo. Vale. Bueno, Ah, veña, Mars, veña, Mars. ¡Ih! Intentei, Empurroume alguén. fun eu, intentei, no? Ah, bueno. Realmente iba pola bola, pero choquei, sabes? O sea, no, tampouco penses aquí unha intencionalidade tola. Ala, veña. Ui, perdón. Unha boa axuda aí, si señor. Boa, Brais. Boas, Farún. Chegas aquí no último torneo que é se gaña low contra o resto dos 5. Esta é unha nova modalidade. a ver, deberíamos de meter gol no saque. O sea, ten que ser moi fácil meter gol no saque. Ah, pois sí, pois sí. Pois sí, pois no. No. No, pero que No, decir, tempo. E tiñas que dicilo cando xa estaba casi pasando. Ala, mira. Pois mira, no saque, foi no saque, sí. Ahora ten que ser un saque. Foi no saque. Jolín. Ai. Temo... Eu quedame aquí atrás ahora, Miremos. Vale. Vaya. Explosión. No. É que isto é un carrusel de xente facendo volteretas ao redor do balón, non dándolle o balón. Exactamente en que equipo vai. Es como Ui. Aí está. Ai. Gracias, Brais. Perdón. No! Ui. Aquí non teño cero. Digo, teño 100, teño moitísimo. Veña, veña. Claro, o problema... Ah, non. Ih. Ah. Espérate que non mete outro. Espérate que... Ai. Pois que corra o balón para lá e a facer o que se poda. Bo. no, los aporros. Ai. Buah. Va, non apostei eu, me cago. Pois... Parabéns, Low. A ver, tamén... É que... Bueno, o dos obxectos, a verdade é que o que me xogo da, para xogar así de risas e tal, é o mellor. Sí, bueno. Pois... Espera un momento que vou poñer a outra pantalla con todos aquí en situación. Creo que era aquí. Sí, estamos todos aquí en pantalla, xa non sei o show. Joni, que ben peinado me quedei aquí con tanta maxa da melena. Pois... Ai, non, espera, imos resolver aquí o que engañou, porque imos ver aquí que se sepa todo. A que Cheira Papa votou con só 10 cunchos, mentras por outra banda Anxo con 870 a favor de nós. A ver, Rodrigo, xa podías confiar un poquinho máis. Eso. non votou ninguén máis, pero bueno, quedou así a predicción. En fin, nada, moitas gracias Antón, Anxo, Brais, Low, Mars por sumarvos a esta escabechina de Low, que como se chama realmente a retransmisión, foi así. Nada, únicamente se queres lembrar un pouco por onde vos poden ver. Bueno, en xeral os que tedes o nome aí @ a vosa conta de Twitch, e creo que tamén de Twitter en algúns casos, o sea que tamén streameades. No caso de Antón /inowall /tal, Tilo en a que Cheira Papa, que está aí falando polo chat, así que xa o tedes bastante fácil de estar. Así que nada, eso, moitas grazas por pasarvos aquí por Reconcho Gamer. O resto de Reconcho Gamer, xa sabes, @Reconcho Gamer tamén en todas as redes, incluída TikTok. Non me preguntedes por qué. Ainda non teño moi claro. Nada, imos creo que hai alguén por aquí facendo, imos facer raid,
Que isto vai ser unha cousa así rara. Vos, Vamos, la raíz toda. que anda en directo por alguén aí, que eu agora ando así un pouco despistado, que non podo ver. Espérate. A ver. Están onde o clan Kirfed. Pois bueno, imos facer aí unha raida ao clan Kirfed que están co Portal 2, mentras o resto damos así camanciña e dicimos chao, adeus, adeus. Chao, Sí, chao. ainda vou tardar un rato porque Chao. teño estos son os 10 segundos que entre que se activa a raid e todo isto, ainda vou tardar en darlle iniciar raid. Espera un segundo. Correcto, en 10 segundos, efectivamente, sí. Claro, bueno, pues nada, de aquí un ano. Bicos apertas, ala vimos. Chao, chao. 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 En teoría esto xa está correcto.